Mirade, dame absolutamente igual que os afeccionados foran do Arzúa, porque, perdoade, pero non me creo que isto fuera un caso aislado. Non quero dar a chapa, só denunciar un pouco o tema, porque máis alá de que a ti te poida chirar o pito a rancio, terás un fillo, unha filla. Pensa no legado que deixas, na educación que das a todos aqueles rapaces da base do Rápido de Bouzas que onte estaban arredor do campo vendo o partido. Pensa nos familiares das xogadoras ou das árbitras que ti, non sei moi ben por que motivo, sentes ten autoridade de criticar e faltar o respeto. Pero sobre todo, pensa que teñen que pitar todos los putos domingos en campos da xeografía galega tendo que aguantar a puros imbéciles como a ti. Porque o fútbol é algo emocional, pero o sentimento a flor de pel por un equipo xamais pode xustificar certas actitudes. Podo chegar a comprender criticar o colexiado. Entendo que forma parte da tensión propia dun deporte, pero o problema non radica en protestar as decisións arbitrais, senón na forma de expresalas e, sobre todo, como varían esas queixas en o caso de coma onte quen arbitra é unha muller. E onte houve unha liorta na bancada precisamente por iso. Alguén estivo protestando as decisións de María Eugenia Gil Soriano durante todo o partido. Non foi o único, pero sí a quen máis se lle escoitaba, sobre todo porque algún comentario deixaba moito que desexar, amosaba unha educación nula en valores de xénero e deixaba entrever a súa concienciación en temas como este. Cero. Alguén lle recriminou esa actitude, probablemente familiar da colexiada, case se encaran e comprendo perfectamente o seu enfado. Se pitase eu non me dirías o mesmo, dicía. Ese é o problema. En mil campos de fútbol temos visto protestas ao árbitro. O problema está, segundo que comentarios, polo feito de ser muller. E nada máis, deixo vos co resumo do partido. Pasen bo día. Aquí estamos no Espiñedo. Apunta a cámara, apunta o Espiñedo. No hay coña, estamos en la Praia América. Hoy se toca Rápido de Bouzas Arzúa. Sí, última hora aquí, xa dende o Baltasar Pujales, Greta Thunberg tiña razón. Fai un calor tremendo, estáme sudando ata o DNI. Cheira a queixo por aquí por Bouzas. Non dá baixado o sol. Partido de necesidade. Os dous precisaban gañar, sobre todo os arzuáns, que aínda non sumaron de tres na terceira. Comprendo a súa desesperación, levaron o peso do partido e as oportunidades máis claras, sobre todo nas botas de Brais Pedreira e Iñaki Leonardo. O achegamento máis claro do primeiro acto petou no poste da portería de Alex Vila. E cando mellor estaba o Arzúa, golpearon os de David de Dios, que por certo, moitísimas grazas a Chon do Rápido de Bouzas que nos cedeu os goles. É moi complicado para unha soa persoa gravar todo a pé de campo, e pillaron o xusto na outra punta. Estamos gafados. Fermosa xogada combinativa, pase filtrado a banda dereita, recorte cara dentro, chegada en segunda liña para o centro e remate inapelável de Pablo Salgueiro. Pablo, que non Javi, como dixo a megafonía, e puxen eu por Twitter. Joder, pillame no outro lado. E co gol e sen que pasara moito máis, marchamos ao descanso. Vamos a ganar, eh? A ver, polo de agora non. Vamos a ganar, vamos a ganar. Confío, confío. Moita canteira. Na segunda parte, xa co sol ben resguardadiño, o dominio visitante non foi tan claro.
afección que se desplazou dende a terra do Queixo protestaba por entender que o Rápido comezaba a xestionar a vantaxe xogando co reloxo. O partido entrou nun toma e daca, pero aínda así, os de Manuel Losada tiveron as opcións máis claras. Estaba movéndome cara a outro lado, a que acaba de ter o Arzúa, estaba o porteiro aí, xogada pola dereita e ao final sacou na o propio dianteiro do Arzúa debaixo dos palos. Estas dúas oportunidades foron as mellores, incomprensible que non entraran. E tamén lles anularon un gol por suposta man na saída dun córner. O que rematou por desesperar xa completamente os xereiros e sobre todo a Ibalotelli, que entrara na segunda parte e rematou expulsado por dobre cartón amarelo. E cando perdoas, rematas pagando. É unha das máximas do fútbol. O Bouzas refuxouse e buscou as contras e finiquitou, sentenciou o envite con este segundo gol de Álex Millán. Minuto 87 e le dicían as bancadas do Baltasar Pujales. Segunda victoria na temporada na casa, e estas eran as reflexións do capitán e asistente, Carlos Pereira. A primeira pregunta é, quen ponga música no vestiario? Porque victoria do Bouzas é perreo puro. Sí, a música pon... depende, hai días que pon a Joel, outros días o clan de América, de Sudamérica, os oi poner. Contentos, contentos, moi contentos, xa é a segunda, en casa seguimos sumando de tres, que é o importante. É complicado sumar, calquer equipo é complicado gañar, e hoxe volvemos a facer un bo partido e volve a sumar tres puntos, que é o que importa. Porque hoxe o que se viu máis ou menos é que eles tiveron bastantes ocasións e ao final, sobre todo neste segundo a contra, o primeiro cando quizáis eles estaban dominando máis, non sei se coincides con a miña análise do partido. Bueno, aí andamos, eu penso que nos temos as cosas claras que temos que facer, que a partir hai que gañar o partido a partir de defender. É certo que sabíamos que eles arriba son rápidos, que son balones aí e que iban ter ocasións, pero sí, quizás despois de gol noso, quizás metimos un poquinho atrás e aí empezaron a ser a ocasión, e a contra, pois, é o que tengo fútbol, ¿no? A contra. No Arzúa non quixeron falar, razoable, queda moito e dende logo o camiño é insistir, a pelota aperta, pero nunca afoga, e rematará entrando. Viva o fútbol galego, recapacitemos entre todos e todas para facelo aínda mellor. Se che gustou, podes deixar un like e unha suscripción, tamén compartir o vídeo para animarnos a seguir traendo este tipo de contido. Tamén lle podedes botar unha ollada aos vídeos que vos saen en pantalla. Nada máis, vémonos no seguinte vídeo de Fica coa Bola.